A AMPA do CEIP Irmáns Villar acudía hoxe cunha recollida de firmas á Delegación Territorial de Educación para que se admita no Otero Pedrallo, o seu centro adscrito, os 13 alumnos que quedaron fora. Foron recibidos pola inspectora porque o xefe territorial, Jorge San Pedro, non estaba. Volven a insistir en que non hai sitio, cousa que non é certa, porque volvo a dicir que non é certa, porque iso é habilitable, hai sitios, hai espacios, e senón que anexen, que fagan o que queiran. Son 13 nenos, non son 300. Nada, eu baixei de arriba porque, bueno, a verdade é que me enfadei, supoño que a mellor non fixen ben enfadarme, pero é que non atenden as razóns. Imos seguir ca folla de ruta, e non só eso, hasta ahora pedimos solución, pero agora, a maiores deso, pois, o que imos pedir é tamén dimisión. As palabras son dimisión e previsión, porque este problema ven de non ter habido previsión. Estes nenos levan 6 anos matriculados en primaria, sabían cantos eran, polo tanto, teñen que habilitarlles un sitio porque ten que haber unha continuidade de centro. As seguintes movilizacións serán o 13, 21 e 24 de maio e o prato forte chegará o día 27 cunha manifestación que percorrerá as principais rúas da cidade.